primeiro lugar, amosar o voto favorable do Grupo Alternativa Galega de Esquerda, se ben é precisar algunhas cuestións, non, que se reflecten na exposición de motivos. Non? Non cabe xa falar só das oligarquías españolas, nós non compartimos esta lectura, senón que mesmo o que está a acontecer é que hai un pacto entre as burguesías nacionais que compoñen o Estado español no sustancial. E o pacto sustancial das burguesías nacionais consiste en que están de acordo nas políticas de austeridade, están de acordo no sistema euro por enriba de calquera cuestión, a sabendas de que o sistema euro é unha auténtica soga que está empobrecendo a todos os povos que compoñen o Estado español, e mesmo están de acordo en concitar unha Europa como se ven a chamar alemana. Este é o marco que temos. Quen é o soberano neste contexto? Pois seguramente non é o soberano tradicional. Pero non solamente eso, avanza un pasillo máis. Decir, eu concordo co profesor Monereo que efectivamente estaremos seguramente nun novo estadio no que mesmo a Europa alemana, a Europa da señora Merkel, está a xogar o mesmo papel que xogou o goberno de Vichy naquela etapa histórica, na que o que non concitou, non foi capaz de facer a esquerda naquele momento histórico, agora con aquel goberno Vichy, foron quen de destruir todos os dereitos sociais, foron quen de destruir os valores republicanos daqueles indres, e isto é algo semellante ao que está a pasar. Realmente non é que a señora Merkel seña mala malísima, non é eso, é que hai un pacto da burguesía, das distintas burguesías do Estado español, para acabar con os dereitos sociais que temos constituídos, para acabar co o diseño dos dereitos nacionais nos que coincidimos con a proposta que fai o Bloque Nacionalista Galego, en definitiva, para arrancar un proceso destituinte. Estamos radicalmente de acordo, van a ofensiva. Hai un panorama absolutamente recentralizador no que está teorizado xa por parte desas oligarquías que o que temos configurado no título 8º da Constitución Española xa se lles queda demasiado grande. É dicir, ese café para todos xa agora mesmo para eles é demasiado grande. Por tanto, estamos de acordo en que van a ofensiva, de que volven a un modelo que nos resitúa en tempos preconstitucionais, é dicir, alén do propio franquismo, e por tanto, dende logo, diante dese proceso destituinte que se ven a chamar un proceso destituinte horizontal nos propios constitucionalistas, de logo, sí que estamos de acordo en que algo temos que facer. Non é certo tampouco, ou non compartimos exactamente, que a crise introduza o debate sobre a racionalización. A racionalización é un principio sustancial da administración pública, e se presume que todos e cada un dos gobernos e das administracións públicas deben de guiarse polos principios de racionalidade. Diferente é o que está a pasar nestes intres cos gobernos do Partido Popular, e é que o que están practicando un auténtico austericidio, que é outra cousa que nos non imos a compartir. O que si estamos radicalmente de acordo, alén de estes matices que incorporamos, é que hai unha auténtica doble vara de medir, un discurso falsario, fariseo, por parte dos doctrinarios do Partido Popular, no que lles importa un raba, non se me permiten a expresión, pois a racionalización da administración pública e mesmo o aforo. Si for así, señor Jorquera, fíxese, o día 24 de xaneiro de 2014 se publicaba unha plaza de libre designación en Montevideo para un postiño a dedo da Xunta de Galicia, non? Cando están recortando ao propio personal público, lles importa absolutamente pouco. Pero non solamente eso, se fora a lógica do aforro, como temos dito nesta Cámara un millón de veces, pois o propio informe Cora dá un dato sustancial, e o señor Montoro, non somos nós, e que as deputacións provinciais costan no conxunto do Estado español 22.000 millóns de euros. É dicir, se hai que aforrar, empecemos por a supresión dunhas institucións caciquís, cocheas de corruptelas e absolutamente carísimas para unha ciudadanía que está farta de recortes e ademais nas que non hai prestación de servicios directos e mesmo son antidemocráticas. Por tanto, concordamos con esa supresión das deputacións, insisto, informe Cora, 22.000 millóns de euros. Pero mesmo compartimos, é dicir, que sentido ten o Ministerio de Vivenda, por exemplo, non? Cando son as competencias son nosas, é dicir, pois claro que coincidimos en que se hai que aforrar, que se aforre pois coa supresión de ministerios que teñen, que concitan unha serie de gastos que, desde logo, serían absolutamente prescindibles. Por seguir, pois efectivamente, claro que toda administración estatal periférica debe de suprimir, e mesmo compartimos que debemos camiñar cara unha administración única, faltaría máis
que non fora deste xeito. E no primeiro parágrafo que nos sitúa xustamente nesa Europa alemana da que falaba ao principio, pois é que é fundamental. O 80% das decisións dos sectores productivos galegos, o sector naval, o sector primario, e remato, a pesca, o agrario e demais, tómanse en Europa. É inconcebible que o pobo galego ou este país, esta nación, non poda co-decidir en Europa cal é o futuro para os nosos sectores estratégicos. Por tanto, en todas e cada unha destas iniciativas incorporadas, non teño tempo xa para explicar o do Senado, por suposto, concitamos e compartimos má além de que sí que son as burguesías nacionais, todas e cada unha delas, as que pactan este sistema euro e, por suposto, este régimen de austeridade que concita a que agora mesmo xa sexamos servos. Non queren xa unha clase obreira fortista, queren auténticos servos que traballen polo prezo módico nin siquera do que ven sendo salario mínimo interprofesional. Gracias, señora Díaz.